esa. Es que no hay otra. Tenemos empresas importantes, como es Megase, tenemos tal, pero es que la empresa que tenemos más importante en esta zona, nosotros tenemos todas las condiciones que tenemos. Nos llega el tren aquí, no llega el AVE, pero llega el tren. Que el tren llegue a Canaliñas o no llegue a Canaliñas también es importante, pero en Canaliñas no hay un polígono industrial, en Canaliñas hay un puerto. Y también es importante para que ayude a funcionar esto, pero lo importante es que aquí estamos en el mar, estamos en la periferia de la periferia, pero estamos muy bien situados con una empresa importantísima, naval, y además campo para hacer. Es una empresa que tiene las infraestructuras, tenemos un carro más importantes del mundo, y estamos ahí con 2 gradas, y buques, y diques que diga, y importantes, con suficiente capacidad para hacer reparaciones y decirle todo. Entonces, bueno, pues es que es importante que venga, que se empleen ahí 5 o 6 mil personas, como mínimo, ya lo digamos 10.000, como tuvo en su día. Pero que es importantísimo para eso, para todos, para que el despegue de la zona es importantísimo esto, ¿te das cuenta? Si no, de que vamos pouco a pouco, iremos aguantando para sostenernos, pero nada máis. ¿Ustedes coinciden en que la salida de esto pasa por el sector naval? Imagino que sí. Nunca dudamos que para salir nunha situación como a que temos, primeiro que hai que facer é defender e potenciar o que temos. Nesta comarca, pois o que tuvemos e o que temos sigue sendo o naval. Nas cifras de paro, pero bueno, sigue entrar en cifras, porque aí parece que hasta incluso un se volve insensible, non? Porque cando hai un parado é un drama, cando hai 16.000, pois xa é un problema de estadística, xa parece que se manexa un millor, non? Cando hai nunha familia un parado, pois é un problema, é un drama. Pero sí que o problema é a crisis que en este país, en España, evidentemente tendríamos crisis, estaríamos en crisis de modelo productivo, porque, bueno, levamos os últimos 25 anos en un ciclo de crecemento, un crecemento con, como se dice, con pés de barro, que é o famoso, coñecido tema crisis do ladrillo, a cuestión inmobiliaria, o tema especulativo, que era máis fácil de traballar desde un ordenador xogando a bolsa que apostando por empresas. Eu digo, falarei do naval, eu digo que hai empresarios que están pasando moi mal, eso a nadie se lle escapa, en eso somos sensibles e hai que dar facilidades. Eso, no goberno, no plantexamento que facía hoxe, pois o que, ao marxen de análise máis amplio, a mí me parece que o presidente do goberno foi pouco ambicioso, non? Ainda que, situando, como decía anteriormente, recoñecer os plantexamentos en que Marcos quere situar. Pero había que abordar, evidentemente, unha reforma fiscal. Porque, bueno, en esa reforma que hai fraude, todos o sabemos, estamos a falar de cantidades, quero recordar, de 20.000 millóns de pesetas que se podía recaudar o goberno, 20.000 millóns de euros, que se podía recaudar. Pero é que máis, quero recordar tamén, 28.000 axentes tributarios que hai, 25.000 están para controlar os pequenos empresarios e contribuyentes, 3.000 solamente para as grandes empresas, o sea, hai unha situación de fraude moi elevada, eso nos preocupa. E ao mesmo tempo había que plantexar con claridade unha reforma do sistema financiero. Porque hasta ahora, nas medidas que se estuvo facendo a nivel europeo e a nivel estatal, pois inyectar con deuda pública ese diñeiro á banca, pero en esas cifras de paro que quero retomar, vemos a crisis que é preocupante en esta comarca, que é industrial. E se vai mantendo, non é máis grave ou non é máis alta, e nos preocupa, ao mellor a mediados do ano que ven, se non se sigue dotando de carga de traballo a Navantia, a situación vai a empeorar. Por lo tanto, nosotros apostamos en eso. A discusión se solo o naval, nosotros, os que estamos aquí, o GT Comisións, eso había manifestado, e co anterior goberno da Xunta, co bipartito, pois conseguimos, de alguma forma, situar e comprometer a un goberno en un plan para a comarca, onde había unhas actuacións, e sin ningún tipo de dudas, como un dos puntos fundamentais, está o tema do naval, a potenciación do sector naval público, ese é un matiz que quero situar con moita claridade, que ten que seguir sendo público, posición do sindicato. Entón, en ese acordo nos parece que había que tomar medidas, e hoxe nos empeza a preocupar, canto antes facía referencia ao tema dos instrumentos, é un instrumento porque se ven a nivel do Estado sabíamos que íbamos ter unha crisis pola falta de unha política activa de determinados sectores que hai que impulsar
hai que impulsar unha política industrial, e por eso tanto hai sectores, entre eles o tema naval, que habrá que impulsar. Pois, bueno, temos un compromiso do goberno da Xunta, do propio presidente Feijóo, de retomar e impulsar, porque se en outras partes se está a discutir o que hai que facer, pero é que aquí xa o temos discutido. Aquí a crise en esta comarca, o tema da comarca, da crise da comarca como consecuencia da reconversión, tiñamos discutido e había un compromiso do anterior goberno da creación de 3.000 postos de traballo fixos en un horizonte que remata no 2011, cunha inversión de diñeiro determinada para abordar, bueno, pues esos puntos desde polígonos industriales, desde os sectores, desde infraestructuras, o tema do ferrocarril, evidentemente. Eso está contemplado e nadie o discute, que eso hai que facelo. Por lo tanto, ahora nos preocupa onde temos instrumentos e temos avanzado que non se impulse, porque o que se está a pedir, cando antes decía que a nivel confederal que hai que abrir o diálogo social,